Hola, ¿qué tal? Saúdos a todos. Chámome Roberto, son fotógrafo de Vigo, traballo coa Saga habitualmente. Hoxe quería traervos para estas jornadas virtuais do Entroido pois unha serie de fotografías dos últimos 20 anos na que poderemos ver unhas figuras que temos no Entroido galego como son os touros e as vacas. Tamén vos amosarei unha serie de fotos de outros touros e vacas que saen noutros antruejos en León, en Zamora, cerca de Galicia. Fixen unha pequena selección porque hai moito traballo e moito que amosar, pero non quería tampouco estenderme moito, nin soltarvos moita chapa neste luns de entroido tan atípico, tan estrano no que deberíamos de estar todos os que nos gusta o entroido, pois por aí disfrutando pois a estas horas da baixada da Morena de Laza ou de Matamá ou outro entroido, pero tocounos con esta pandemia estar quietos, así que nada. Bueno, antes de nada tamén quería agradecer a Saga a oportunidade de mostrar este traballo que agardo que vos guste. Vou vos por unha serie de fotografías nas que vou ir comentando un pouco o que podemos ver nelas e os diferentes sitios onde están feitas. A orixe destas representacións de animais, de touros e vacas incerta, como a maioría das cousas do entroido desta clase de rituais. É certo que hai estudios feitos, pero tampouco hai certeza da orixen definitiva destas representacións, se cadra poden ser antigos cultos a outras religións, como pode ser de Mitra ou mesmo o Dionisios, onde a figura do touro para os romanos era unha figura que representaba pois a fertilidade, e o doutor Cardero xa falou seguramente disto no seu traballo e nada, vou vos por as fotografías que trouxen hoxe para levar un pouco mellor este entroido tan estrano. Vou vos poñer agora mesmo as fotos, vamos por aquí. Ben, voume poñer aquí para non molestar moito co meu careto. E comenzamos, entón, cas fotografías. Ben, este pois é un primeiro touro que vou vos mostrar, que é o touro de Xinzo, que sae o día que colgan o meco, acompañado dunha serie de fachós, e tal neste caso é un touro, pois, como vedes, feito cunha gran cabeza, ten un corpo que leva unhas rodas móviles e tal, e sae polas rúas de Xinzo. Un touro, vou dicir que bastante manso, non xoga ca xente. Despois miraremos outros touros e vacas que xogan máis ca xente e tal. Este o sacan, pois aí vedes por detrás que andan os fachos de lume, a xente pois leva o touro e tal. Non teño datos de cal é se antiguamente este touro tiña algún tipo máis de mobilidade ou facía outra cousa, pero sei que en Xinzo agora mesmo é o que están sacando. É moi interesante. Este é o touro de Celavente e o xigante que o acompaña, que o tedes aquí ao lado do touro, a vosa dereita. O touro vai correndo sae no entroido, evidentemente, dá unha volta por aldea, polo polo, visita a xente, incluso chega a meterse nos bares e tal. Non o vin, ou cando fun eu, non o vin cornear, nin xogar coa xente, pero como vedes é moi vistoso. Leva unha estructura de madeira, normalmente, que vai apoiada nos ombros do que o leva. Aí tedes como esa estrutura, se pode ver este o xigante que acompaña, que fai un pouco de toureiro, de controlador, dominador desta figura. Aí está o xigante.
E aquí están dous touros pois nun bar tomándolle unha, porque no Entroido tamén hai que tomarlle algunha. Este é o touro de Baños da Veiga. É un touro moi chulo, moi interesante. Como podedes ver, tamén ten unha estrutura de madeira e os cornos, que evidentemente non poden faltar. Tamén sae por o pobo de Baños e vai pois perseguindo a xente e xogando. Aquí acompaña unha das figuras enmascaradas e aí tedes o touro de Baños. Este é o touro, detrás está o toureiro, que non se mira agora, mirarás na seguinte fotografía, de Bidueira, de San Miguel de Bidueira. Sae acompañando o fulión, a fuliada da Mourela para cá. Aí tedes o toureiro e o touro. É moi antigo, os cornos, hai fotos moi antigas deste touro. A manta ou a estrutura pode ir cambiando, pero os cornos son elementos que duran moitos anos e se van reciclando. Aí vedes na parte de abaixo dos cornos como leva unha estrutura de madeira, leva tamén unhas campaniñas, uns cencerros, e vai corneando a xente, vai asustando. Este é un touro da Caniceira de Tribes, que tamén, como vedes, leva pois, os seus cornos e unha estrutura e unha manta. Este é o toureiro que acompaña, que vai vestido de toureiro, completamente, ademais. E xa é, neste caso, estas fotos están feitas en Chandresa de Queixa, en Celeiros, pero aí vedes que é a Caniceira de Tribes. Este é a vaca de Vilar de Bos, que foi recuperada relativamente hai pouco tempo. Aí tedes a vaca, que vai tamén pois xogando ca xente na praza e corneando, é moi interesante. Esta xa non ten unha estrutura, é máis unha manta que cubre uns cornos e un cencerro. Este é un touro que sae en Campo Becerros, que tamén xudea coa xente, tamén vedes que ten o mesmo xeito de manta, con estrutura de madeira e cornos. E xa pasamos ás morenas, na zona do río Támega. Xa son touros, se cadra, ou vacas, voume permitir, máis violentos, que teñen outra forma de atacar a xente, a ver, sempre de broma, evidentemente, pero sí que son máis, vou utilizar a palabra agresivos, pero non, tampouco sería correcto, como máis dinámicos. Xudean máis coa xente, van xogando. Neste caso, o home que recuperou Paco, un grande de Matamá, leva a morena con moita clase, unha cousa digna de ver, espectacular. Esta é a morena do Entroido de Matamá. Aquí está. E como vedes, xa é máis, pois, xoga máis ca xente, en corna, sobre todo as mulleres. Aí tedes tamén a morena de Matamá facendo o que sabe facer. Aí está. Esta é a morena, unha das morenas que hai en Castro de Laza. Seguimos na contorna do Támega. Bueno, aí miranse as dúas morenas que ten pola parte de atrás pois unhas cestas e uns toxos. Estalle pondo nos cornos algo de ruda tamén, que co cheiro tamén é algo moi simbólico. Esta é a mesma morena de Castro, que sae de noite, non ten hora, é un ser, unha figura do Entroido que non está suxeita a normas. A morena aparece cando quere, a tardiña, ou simplemente non aparece e cornea a xente. Hai que decir que sempre trascende un pouco, como moitas outras figuras do Entroido, realmente quen vai debaixo da morena. Non é importante quen estea debaixo, importante é a figura do propio animal, a morena. Esta tamén era de Castro. Está no bar, tamén encorrando a xente. Esta é outro ano tamén, a morena de Castro de Laza.
E esta é a morena de Laza, morena que baixa os luns. Tamén é un momento moi especial no Entroido de Laza porque entra xunto coas formigas e cornea xente, é moi digno de ver, moi interesante. Esta é tamén a morena de Laza, xa de retirada, xa despois da batalla. E aquí está pois corneando a toda aquela persoa que se pon por diante. Esta é a amarela de Maceda, que hai uns aniños que a recuperaron, moi interesante tamén. Aquí a temos, tamén guiada sempre por algunhas persoas, neste caso non son toureiros, pero son os guías que levan a amarela, e vai corneando a xente, vai xogando e provocando momentos de caos moi divertidos. Este outro touro de Sande, neste caso creo que foi recentemente recuperado, estaban potenciando en Sande, esta foto ten bastantes anos. Creo que a Arestora xa está facendo cousas máis dinámicas o toro e saindo. Eso foi un pouco pois así de Galicia, e claro, é moi interesante comparar con outras representacións de vacas e de touros que temos ao carón da nosa comunidade, que poden ser tanto no Entroido como noutro tipo de festividades onde haxa figuras enmascaradas. Neste caso, un touro de Morales de Valverde, que pertence a Zamora, concretamente. Aquí o temos. E como podedes ver, a estrutura é moi parecida, non? Hai unha manta, hai unha estrutura de madeira, os cornos, aí tedes. E vai xogando coa xente, corneando, e leva uns cencerros moi grandes, e monta un pouco a festa na aldea este día. Isto pertence á Serra da Cabrera, en León, un pueblo que se chama La Cuesta, en Truchas. Isto non é Entroido, curiosamente, isto non está dentro do ciclo do Entroido, sí que é unha mascarada en Bernía, unha mascarada. Esa é esta vaca, que tamén vai corneando a xente pola aldea de La Cuesta, en León. É moi interesante pois darse conta de que non hai fronteiras a hora de establecer estas similitudes, quero decir, os ritos e os cultos non coñecen de fronteiras neste caso, porque, como vedes, as similitudes son moi grandes entre as vacas e touros en Galicia que podemos atopar ou fora. Este xa un pouco distinto, porque isto é en Velilla de la Reina, en León, vai acompañada dunhas persoas que son os guirrios. Este é un touro de lume que sai ao final da festa. Ese cadro máis interesante desta saída deste touro é o salto do toro, que lle chaman, que esta escena que vedes aquí, na que unha muller é levantada, literalmente, por riba dos cornos do toro. Aquí temos outra escena na que se mira que a muller levanta as pernas, levantada e collida nos brazos, levantan as pernas e o touro que fai un movimento e pasa por debaixo cos cornos. Hai estudos que falan que isto é un rito de fertilidade que está relacionado con precisamente eso, unha búsqueda dunha fertilidade. Aí podemos tamén encaixar as pezas do significado do touro. Isto é en Sanabria, iso é o lago de Sanabria, en San Martín de Castañeda concretamente. Estas son as talanqueiras, que tamén son dúas vacas que saen en reis. Non pertencen ao ciclo do Entroido, pero é moi interesante tamén sacalas e mostralas. Aquí tedes as talanqueiras. Isto é un ritual de lume no que a talanqueira ao final, despois de toda a súa salida por toda a aldea, pois fan un rito que no que fan unha fogueira ao lado do monasterio, en San Martín de Castañeda, e a talanqueira baila no medio do lume, é algo espectacular.
moi interesante. Aquí están as talanqueiras que acompañan os disparros, que son estas personaxes que aparecen por aí detrás. Unha das talanqueiras. Neste caso a estrutura é distinta do que temos visto ata agora porque, como vedes, non leva nos ombros unha estrutura de madeira, senón que unha vara de madeira cruzada, a máis ou menos a altura da cintura do que leva, e a cabeza leva fora, o personaxe, neste caso a leva tapada. Esta outra talanqueira de Vigo, de Sanabria, comarca está tamén ao lado de San Martín de Castañeda, e tamén vai acompañada dunha bisparra. A estrutura é moi similar, moi parecida á talanqueira de San Martín de Castañeda. Isto tamén é na comarca de Sanabria, un pouco para que vexades que todo está nesta zona noroeste. Este é o Toro de Porto, de Sanabria, que tamén persigue a xente, ten unha estrutura relativamente parecida tamén os que vimos ata agora, e vai pois seguindo a xente e xogando, que neste caso está xogando coa fonte da aldea. Isto é en Llamas de la Ribera, que tamén é en León, moi interesante. Como vedes son dos touros, tamén estrutura de madeira, cornos, tamén andan corneando na xente, acompañando o entroido. E finalmente temos ao Cabo de la Ribera, tamén en León, onde hai pois a mesma estrutura, repítese, e o mesmo xeito de interactuar coa xente. Aí están os toureiros, que son estas personaxes que levan unhas bandeiras vermellas e controlan un pouco o movimento do touro, que leva unhas cintas de decoración. Neste caso, é un rabo de pau. Bueno, certamente é moi interesante estas figuras do entroido porque, como podemos ver, repítese a estrutura e a forma de actuar, tanto en Galicia como noutros sitios. E nada, eu quería, pois eso, amosarvos este traballo. Teño moito máis, pero non daría tempo, non quero tampouco estender demasiado. Isto era un paseo visual por estas imaxes. E nada, agardo que vos gustase e anímovos a seguir interesados por estos traballos de entroido e a seguir coas xornadas que nos traen cousas fantásticas de grandes investigadores e antropólogos, e poderes seguilas estes días deste estrano entroido pandémico. Sen máis, despídome, un saúdo grande, grazas de novo á Saga, a Rafa, por contar comigo para isto. E nada, unha aperta e cuidadvos moito, moita saúde. Ata logo.